Ola a todos. Din que a tradición non se conserva só vivindo do pasado, senón que hai que reconstruíla no presente para que perdure no futuro. Esta fermosa frase, que non é miña, sí que nos serve esta noite para presentarvos o protagonista deste alalá. Un home que se enamorou da música, da gaita, cando aínda era un neno. Por ela deixouno todo, cambiou de cidade, vendeu coches, casas. El quería crear coas súas mans, quería facer instrumentos. E así o fixo. Converteuse nun dos artesanos máis admirados de toda Galicia. Din que é un mestre de mestres, pero ademais foi sempre un home xeneroso. Así que durante 30 anos que pasou en distintos obradoiros foilles transmitindo aos seus alumnos toda a sabedoría que foi acumulando e toda esa paixón que el sente pola música. O último obradoiro no que estivo é este, na Escola Municipal de Artes e Oficios de Vigo. Agora está retirado, pero nós pedimosles que volvese hoxe que nos acompañase nesta alalá. El aceptou. E nós estamos encantados de presentarvos esta noite a Antón Corral, o luthier máis querido e admirado desta zona do mundo. Para o punteiro se elixe sempre a madeira máis limpia, de veta máis dereita, máis compacta. O secao ten que ser realmente extraordinario, un secao total, e se pode ser o natural, moito mellor. Cando un coñece a Antón Corral, de contado se perciben varias cousas. A primeira é a súa paixón por ensinar. Desde a primeira pregunta que un lle fai ata a última, este mestre de mestres explica todo con detalle. A segunda é que respira paciencia e cando traballa cas mans, faino con mimo, con precisión, poñendo en cada peza, como a este punteiro, por exemplo, todo o que aprendeu desde que era neno. Paso a vida aquí, que eu non me aburro, paso aquí horas. Estou aquí ao millón de 9 da mañá hasta as 9 da noite, sin problema de ningún tipo, non? Creo que somos infinidade de músicos que saliron dunha canteira que de alguna forma el foi o que plantou esa primeira semente, non? Entonces todo o meu agradecemento, o meu cariño para el. Se tivera estado na Universidade Popular con Antón Corral e con outra xente, seguramente o mellor hoxe non sei se me dedicaría a isto igual, pero seguramente da mesma maneira, seguro que non. É un tío moi disciplinado, moi ordenado, pero crea moi bo ambiente, se fai querer, a verdade é que Antón é unha persoa que se fai querer moitísimo. Foi un verdadeiro privilexio poder contar co seu consello e con todo o seu saber a hora de ir formándome como músico. Cando daba 4 notas para afinar un punteiro, ten un timbre, un sonido, unha redondez que non, co mismo punteiro outra persona non lle sona igual. Ante unha gaita ou unha zanfona é primeiro o instrumento antes que el. O sea, antes que el e, bueno, e antes que moitas outras cousas, non? Unha verdadeira pasión que claro, acabou por transmitila, non? Evidentemente.
porque era o mundo da gaita desde pequecho, non? 8 ou 9 anos creo que tiña, E tuve unha gran suerte nun colexio en Lugo, e había un profesor que era un músico municipal, un músico da banda municipal de Lugo, e resulta que daba clases de música ali. E a min, pois, aquilo xa, desde pequecho, xa me enrollou o tema, me gustou, non? Lugo foi un dos escenarios importantes na vida de Antón Corral. Viviu nesta cidade moitos anos e nela encontrouse ca música cando era un cativo, primeiro ca do clarinete e despois, e para sempre, coa da gaita. Desde rapaz formou parte dos grupos tradicionais que tocaban na cidade, Garabullos do Alto, os Montes de Lugo ou os Modernos, por citar algúns. Daquela aínda non sabía que un día o ia deixar todo por dedicarse só a construir música. Todas as actividades que había gaiteirilos en Lugo prácticamente tocaban a min. Traballabas de axente comercial, creo. E que vendías? Que vendía? Que vendías? Pois mira, poscuras, artículos para... Non me digas. Sí, total. O sea, a Vendía vestimenta, sotanas? a sotana, Sí? sí, sagrarios, cálices, levaba de todo. Ai, sí. Durante 3 anos, que pasou? Que eso era un viaxe era media España. Tiña un R12 daquelas, un R12 familiar, que era casi o primeiro coche que salira en Lugo. Sí. Claro, había comprado por necesidades de viaxe, Claro. non? E xa vendino, xa os 20.000 kilómetros, tuve que vendelo para poder montar daquilo o primeiro obradoiro, non? O primeiro obradoiro, sin idea ninguna, non tuve ninguén que me dera ni máis mínima orientación sobre o tema, non? Ti montaches primeiro o obradoiro e despois aprendeches? Claro, efectivamente. Os primeiros días no obradoiro como... Bueno, sí, se me olvidaba, pero además unha importancia extraordinaria, non? É que eu, desde que empecé a facer eso, deixei de tomar todo tipo de medicamentos para os nervios. Sí? Totalmente. E ainda hoxe o día que non tomo nada, non? Para nada. O obradoiro foi a mellor menciña para Antón, pero non foi de balde, tivo que vender o coche e a casa para sair adiante. Pero iso sí, en 6 meses fixo a primeira gaita sen que ninguén ensinase nada de nada, e en pouco máis dun ano xa era o artesán do obradoiro da Deputación de Lugo. E ali xa foi onde me empezou un pouquinho a inquietude da enseñanza. Non sei o porqué, parece que, non sei, dame impresión, e eu penso moitísimas veces, basta que ninguén me enseñase a min o oficio, eu quería transmitir aos demais o que iba aprendendo, non? Metido xa na fabricación e no ensino, un bo día cambia o rumbo cara a Ortigueira, que daquela era a capital da gaita. Ali abre un novo obradoiro e profundizar a investigación de zanfonas e outros instrumentos. Pero a cousa non foi como esperaba, e malparado económicamente volve a Lugo. Pouco tempo despois dá o gran paso da súa vida, leva o obradoiro para Vigo. E así foi, así naceu toda esta aventura, eu chamo gran aventura, para min, xa digo, moi satisfactoria, moi bonita. Chamaume o obradoiro errante, porque non paraba en ningún sitio, non? A chegada de Antón a Vigo foi clave, foi clave para o mundo da música, para o mundo da gaita, non? Para min foi do máis importante da miña vida, non? Foi unha historia, non sei por qué, foi unha coincidencia,
O Obradoiro por aquí foi como se fora unha universidade para o mundo da gaita aquí de Vigo. Todo isto ocorría en 1983. Foi o inicio da fructífera etapa de Antón Corral en Vigo. Daquela rebolía nesta cidade un movimento gaiteril importante, pero non había máis opción co conservatorio. Por iso, o Obradoiro Escola de Corral se convertiu nun espacio novidoso que pronto se encheu de alumnos con ansias de aprender. Para Antón, este era o mellor traballo do mundo. Claro que hai moitos recordos para min aquí. Eu veño de vez en cando por aquí, non? Porque me acorda e me agrada moitísimo. Vai ser inolvidable, non? Indudablemente, a todos os niveles. Entre nosos profesores, Ramón, Carlos Lleo, e os alumnos que foron integrándose pouquinho a pouco, pois aquí foise facendo unha potencia, eu creo que verdadeiramente enorme. Máis revoltoso? Pois me parece que, non sei, Carlos Núñez. Carlos Núñez era o revoltor. Me parece que era un dos máis revoltores. Revolvíache todo, El quería tocar todo. El desde a gaita escocesa hasta a gaita búlgara, hasta o que fora. El tiña que revolver e ver os sonidos de cada cousa. Cantos anos podía ter Carlos cando chegou aquí? Pois debía ter 9 anos. Anxo Pintos. El tamén viña aquí e pasabas aquí un montón de horas, E chegaba pola porta e dicía, que Antón, podo coller a zanfona? Collía a zanfona e ibas alá po salón ou para aí onde están os servicios e aí se botaba horas e horas e horas. Xa oístes, aquí os alumnos sempre perderon a noción do tempo, pero de entre todos eles hai un que non só lle dedicou moitas horas e moita atención a cada lección do mestre, senón que o fixo con especial cariño. Ese alumno é Carlos, o fillo de Antón e actual director do Obradoiro. É o que recordo dende que teño memoria, o sea, sempre estuve metido no medio de gaitas, aínda que el se dedicou a construir moito máis tarde o que tocar dende sempre. Eu sempre iba aos ensaios que tiñan co grupo de Lugo, os Montes, no taller do Zoqueiro, eso non se me olvida, eu debía de ter, pois, non sei, 3 ou 4 anos. No momento que viu que a mí me interesaba un pouco tamén esta historia da música tradicional e das gaitas e demais, pois evidentemente non desaproveitou nin un segundo para estar falando continuamente e sempre apoiando. Se encima un pai ten unha profesión como esta e ve que un fillo pois tira tamén por aí, supoño que eso para él sería a máis, non? El me axudou moitísimo no que é a profesión, non? A min e non só a min, Hai, por exemplo, outra persona que tamén está dando clases aquí, ao cual Antón adotou casi como un fillo, non? Na época de Ortigueira. E, de feito, cando viñamos por aquí, viñamos os tres xuntos. Este é Ramón Casal, fillo musical e inseparable pupilo de Antón. Coñeceu o mestre en Ortigueira e desde aquela sempre estivo cerca del. Foi un descubrimento mutuo. Antón gozaba ensinándolle e Ramón aprendendo. Un poñía a sabedoría e a paciencia, o outro o interese e o talento. Despois de anos traballando xuntos, senten un profundo orgullo o un polo outro. O 99,99% dos constructores de gaitas, de requintas e de zanfonas que hai en Galicia hoxe foron alumnos de Antón. Por suposto, digamos que é o meu segundo pai. Cando entrabas en un taller de gaitas, o artesano se daba a volta ou tapaba o que estaba facendo, non había unha dirección, non te enseñaban. Cando descubrimos a Antón era justo ao revés. Justo, o sea, o que quería Antón era que lle preguntaras, el se volvía loco explicándote por que facemos aquí este furao, a palleta ten que ser así, nas espadillas das zanfonas que non sean... Entonces... É algo que non se me olvida a min ese rapaz, vou che dicir por un detalle, porque el viña en bicicleta casi desde Cedeira a Ortigueira, que é onde máis curvas hai de toda Galicia, que eu recordo,
Bueno, isto que estamos a facer é unha peza para a zanfona que lle chaman o clavixeiro. É onde van as clavixas, onde van as cordas da zanfona. A caixa dunha zanfona, en este caso, en madeiras de pau santo, conceptuadas de mellor sonoridade para instrumentos de corda, violín, guitarra, etc. Aquí leva montada unha roda, que dá a sonoridade á zanfona. Aquí é onde vai atornillado, por exemplo, o que é o clavixeiro, non? E a caixa do teclado. Claro, é unha peza moi delicada, porque ten que ir a tecla ou furado no seu sitio, o cuadradiño moi ben feito, para que depois a tecla tiña un recorrido fácil. Unha gaita, home, traballando bastantes horas, depois a dedicar 7 días, aproximadamente, non? Pero unha zanfona leva un mes e medio construíla, Antón coñece moi ben os segredos da zanfona. Case desde os seus comezos como artesán, dedicouse a investigar ca intención de recuperar e mellorar este instrumento. E non só este, senón tamén outros que estaban prácticamente esquecidos, como a requinta ou o pito pastoril. Un traballo meticuloso e afinado, como todo o que el fai. E falando de afinación, sabedes o que dicía del o gran gaiteiro Ricardo Portela? Que este home ten tanto oído que escoita medrar a erva. Eu son incapaz xa non de tocar eu, senón de escoitar a ninguén desafinado, non? Me pon especialmente nervioso e, de feito, incluso teño chegado a veces incluso a chamarlle a atención de algún xeito, non? Este é o sonido do pito pastoril, o sea que hai quen lle chama flauta, que é a familia da flauta, claro, instrumentos de flauta de pico, pero é que o son que ten é totalmente distinto. A novedade do pito que ten a escala da gaita. Tocas exactamente igual que tocaras un punteiro. É unha peza moi complicada, especialmente a súa boquilla, porque claro, tens que facela toda manual, artesanalmente, e despois hai o que é a requinta. A súa historia, eu creo que máis profunda, está na estrada, na zona da estrada, non? Onde está os requinteiros, daquela, sobre todo os grupos de gaitas que había por ali, todos realmente tocaban a requinta, non? Eu non son un especialista de requinta, ni moito menos, pero, bueno, o faceras tiña obrigatoriedade, polo menos de darlle algún sonido. Claro, tens que ter o labio moi preparadiño. Por exemplo, aquí hai unha novedade que non lle fixemos, esta chaviña de madeira, que está feita de madeira, nós fixémola como se fora realmente un punteiro da gaita. E por eso ten que levar esta chave para dar este menor. Son novedades que, bueno, serán máis ou menos admitidas, que ten tamén a escala da gaita. Cando a requinta normal, a requinta tradicional, non a ten. E zanfona de pito requinta, digamos, que é unha tradición que naceu fai 30 anos, aproximadamente. 3 décadas nas que tocou, afinou, investigou e buscou as variacións máis adecuadas para que este tipo de instrumentos puidesen soar canda as gaitas. Desa experimentación constante naceron os grupos didácticos, é dicir, grupos que formaba cos alumnos para dar a coñecer a estes instrumentos populares. Eles son un dos maiores orgullos do mestre Corral. Para mí foi unha base moi importante o grupo didáctico que naceu en Ortigueira, que depois seguimos no Lugo, dando concertos. E en Lugo empezastes polas escolas, que foi cando empezastes a dar concertos polas escolas. Escolas, asociacións culturais. Pero que non debía ser unha novidade, agora é algo que se volve a facer. No, total, porque ademais a xente quedaba maravillada, porque enseñaba unha zanfona, que prácticamente non sabían o que era, a requinta prácticamente tampouco sabían, porque por logo non era habitual tocar a requinta cas gaitas, e o pito pastoril que prácticamente descoñecía todo o mundo. E todo dicía unha flauta, non é unha flauta, non? O timbre é distinto e a escala musical é distinta, non? Entón, pois, encima, con gaitas de distintas tonalidades, para min, a zanfona, a pito requinta, dá a impresión que naceron para iso, para tocar xuntiños. Sí, son un trío perfecto. Sí, perfecto. Para min é perfecto, eses 3 sonidos son perfectos. Se compenetran enormemente ben. Outra idea que sempre acompañou a Antón foi a de ter un museo. Empezaran a montalo en Ortigueira, pero foi en Vigo onde a idea colleu forma. Abriu un espacio no que as gaitas e os instrumentos tradicionais galegos se xuntaron cos doutros países. Hai gaitas que son feitas no mismo obradoiro, non? Ou ben polos alumnos ou por
ou por algún dos fillos, que tamén lles tocou, ou por min. E depois a zanfona, pois veu un pouquiño dado, a raíz de que fun para a Diputación, pois empezoume tamén a inquietude de intentar facerme con zanfonas antiguas, había posibilidade, non? A parte de instrumentos tradicionais galegos, o mundo da gaita, que é amplísimo, especialmente toda Europa, empezou aquela inquietude tamén de dicir, e por que non ter gaitas de outros países, máis ben para que a xente as coñecera, non? Un dos logros máis fermosos de Antón Corral foi o gran traballo que fixo con Ramón Casal e co seu fillo. Sacando os planos dun almanaque, conseguiron reproducir por primeira vez este fermoso instrumento medieval que aparece no Pórtico da Gloria. É un organistrum. Non estamos alá moi contentos do que está ocorrendo co museo, non? É unha pena, depois de 20 e tantos anos que leva aquí en Vigo. Para min isto foi a miña segunda casa, e teño que dicirlo, a escola está pasando por un momento un pouco crítico, e non sei por qué, está pechado. Aquí a visita era continua, non? Entón visitaban o Obradoiro e ao mesmo tempo vían un museo, en fin, que por lo menos che referenciaba o que é a gaita e a zanfona no mundo, que é moi importante, non? Todo artesán debe de ter esa inquietude, non? De mellorar e incluso coñece unha propia identidade que é moi importante, non? Esa é precisamente unha das ensinanzas que Antón Corral intentou transmitirlle aos seus alumnos, que teñan a súa propia identidade como músicos e como artesáns. Boa nota diso tomou Xosé Manuel, un dos seus alumnos que montou un obradoiro de gaitas. Para Antón é un orgullo máis e desfruta cada vez que visita Xosé Manuel para enterarse de todas as novidades. O intercambio é perfecto, o mestre dá consellos e o alumno informa das novas do mercado. Este é o ébano... Sí, o ébano do Amazonas, chamanlle. É unha madeira... Non, é tupida. Tesitura de fenómeno, Sí. E ademais este é o acabado pulido, é así... Moita densidade e... Sí, señor. Moi interesante, Para Antón é unha gozada poder conversar sobre o tema que tanto lle apasiona. E ao ver estas bellas gaitas non pode evitar que saia a relucir o seu espírito didáctico. Se pode estar feito por 3 ou 4 artesáns distintos, Sí. Non tiñan o que utilizamos hoxe, uns planos determinados, un dibuixo determinado, para facelo. Nos transmitiu todo o que ele sabía, é dicir, ele sempre nos ensinou, jamás se guardou nunca se guardou nada, non? Creo que son, non sei se o único ou dos poucos que ainda sigue facendo casi o mismo torneado e a mesma estética que fai el. Calquer cousa, pois mira, me pasa isto, como non sabe solucionalo, non? Entón recurre sempre a Antón, todos os anos facemos unha cena, ven casi todo o mundo, se lle fixo un homenaxe fai uns anos, e xente que facía moitísimos anos que non nos veíamos, xuntámonos todos, iso quere dicir que, bueno, que se lle quere, non? E se lle agradece todo o que nos ensinou, iso está claro. E sigues pendente unido a Isaura.
que sempre estivo aí tamén. Sin lugar a dudas. Eu creo que deberíamos, non sei, podíamos la chamar a ver si ela nos conta a súa versión desa parte, deses momentos eu creo vos, que se sí, que notamos... ela ten partes moi Sí? fundamentales en toda a historia, sin lugar a dudas. Isaura, te vaiches aí escoitando, que tal? Falou ben ou que? Ou dixo alguna... Fala como o libro, a ver. En a casa fala tanto tamén, Non tanto. Non, eu creo que é donde descanso, Bueno, contame, porque él dicíame que efectivamente con tanto cambio de Lugo a Ortigueira, de Ortigueira a Lugo, de Lugo a Vigo, arrastraba vos a vos detrás. Home, claro. E como levabas eso? Mal. Porque eu personalmente non me gustan os cambios. Entón cada vez que chegaba Antón e che dicía Isauriña, marcha. Eso era duro porque había que empaquetar todo a casa, o obradoiro, era bastante... Eran camións de material, Bueno, entón aquelo de vender a casa, de vender o coche, de pasar apuros, pagou a pena, Isaura? Sí, pagou a pena. Pasouse mal en tempos, pero pagou a pena. Foi un camiño longo xuntos, Sí, sigue sendo, bastante. Que ainda queda moito. E se vos decides que pagou a pena, pois que máis se pode pedir? Que se pode pedir Pois máis? nada, que siga así. As duras e as maduras, xa oístes, Isaura e Antón sempre xuntos, complementándose, apoiándose. E aínda por riba o feito de que Isaura fose modista, veulle que nin pintado a Antón, porque foi ela quen coseu e remendou non só os traxes del, senón os de toda unha banda de gaitas, os da banda de gaitas Xarabal, e iso durante case 25 anos. Era a nosa vida, porque íbamos os dous, por máis ou menos por unha mesma afición. Eu sentábame con isto, ás 2, ás 3 da mañá, e dicía, bueno, vou acabar esta folliña e depois vou á cama. Acababa aquela, vou facer outra. E así, hasta que xa non podía máis. A banda de gaitas Xarabal foi e segue sendo unha das debilidades de Antón. Fundona hai máis de 2 décadas, de feito foi precursora de moitas das que existen hoxe en día, e nunca deixou de ser o seu mestre. Aínda agora que está xubilado, cada fin de semana Antón segue indo aos ensaios. O mestre Corral segue gozando ca música, co ensino, co contacto cos rapaces e ca súa querida banda, pola que sempre recibiu numerosos recoñecementos. Pero para el, home encantador e sensible, o mellor premio é o cariño dos alumnos e vivir unha vida chea de música. Con que parte estás máis contento? Coa túa parte de docente, de músico, de artesán? Moi difícil, mira a pregunta me fache. Ai, eu te fagua. Pois eu daría un empate. Eu daría un empate, sí. Recordo eses ensaios interminables dos sábados pola tarde durante moitos anos en Vigo. Pois el sempre detrás nosa para que afinásemos as gaitas, para que aprendésemos as melodías. A verdade que foron uns anos maravillosos. Catalizador para todos os gaiteiros, toda a xente que facía música tradicional na bisbarra. Supuxo un elevamento moi importante na calidade da construcción dos instrumentos. Foi unha escola para artesáns, foi unha escola para músicos. Antón é unha das persoas que é moi difícil esquecerse de. Recordo de estar ensaiando, por exemplo, ibas un pouco o tempero, ibas un pouco o aire, desafinábamos un pouco, e recordo un xesto de Antón que era unha mirada así de os ollos para un lado e a orella que se movía. Se non fora por Antón non farías gaitas como as fago agora. É unha sorte para Galicia, para a música tradicional, que Antón este e sigue volcado, sigue volcado. Toda a vida me gustou, xa incluso desde neno. Gusta un timbre relativamente forte, pero forte que non sexa molesto, que non sexa desagradable. Gusta un sonido redondo, pero bonito, elegante, non? Limpio. Iso é o que me diferencia, eu sei, ademais, de outros artesáns, non?
o meu cariño para ele. Non tivera estado na Universidade Popular con Antón Corral e con outra xente, pois seguramente o mellor hoxe non sei se me dedicaría a isto igual, pero seguramente da mesma maneira, seguro que non. Que é un tío moi disciplinado, moi ordenado, pero crea moi bo ambiente, se fai querer, a verdade é que Antón é unha persoa que se fai querer moitísimo. Foi un verdadeiro privilexio poder contar co seu consello e con todo o seu saber a hora de ir formándome como músico. Cando daba 4 notas para afinar un punteiro, ten un timbre, un sonido, unha redondez que vamos, que non, co mismo punteiro outra persona non lle sona igual. Ante unha gaita ou unha zanfona é primeiro o instrumento antes que el. O sea, antes que el e, bueno, e antes que moitas outras cousas, non? Unha verdadeira pasión que claro, acabou por transmitila, non? Evidentemente. Que era o mundo da gaita, pois, desde pequecho, non? 8 ou 9 anos, creo que tiña, E tuve unha gran suerte nun colexio en Lugo, e había un profesor, que era un músico municipal, un músico da banda municipal de Lugo, e resulta que daba clases de música ali. E a min, pois, aquilo xa, desde pequecho, xa me enrollou o tema, me gustou, non? Nós estamos encantados de presentarvos esta noite a Antón Corral, o luthier máis querido e admirado desta zona do mundo. Para o punteiro se elixe sempre a madeira pois máis limpia, de veta máis dereita, máis compacta. O secao ten que ser realmente extraordinario, un secao total, e se pode ser o natural, moito mellor. Cando un coñece a Antón Corral, de contado se perciben varias cousas. A primeira é a súa paixón por ensinar. Desde a primeira pregunta que un lle fai ata a última, este mestre de mestres explica todo con detalle. A segunda é que respira paciencia e cando traballa cas mans, faino con mimo, con precisión, poñendo en cada peza, como a este punteiro, por exemplo, todo o que aprendeu desde que era neno. Paso me ve aquí, que eu non me aburro, paso aquí horas, estou aquí ao millón de 9 da mañá hasta as 9 da noite, sin problema de ningún tipo, non? Creo que somos infinidade de músicos que saliron dunha canteira que de alguna forma el foi o que plantou esa primeira semente, non? Entonces todo o meu agradecemento.
Ola a todos. Din que a tradición non se conserva só vivindo do pasado, senón que hai que reconstruíla no presente para que perdure no futuro. Esta fermosa frase, que non é miña, sí que nos serve esta noite para presentarvos o protagonista deste alalá. Un home que se enamorou da música, da gaita, cando aínda era un neno. Por ela deixouno todo, cambiou de cidade, vendeu coches, casas. El quería crear coas súas mans, quería facer instrumentos. E así o fixo. Converteuse nun dos artesanos máis admirados de toda Galicia. Din que é un mestre de mestres, pero ademais foi sempre un home xeneroso. Así que durante 30 anos que pasou en distintos obradoiros foilles transmitindo aos seus alumnos toda a sabedoría que foi acumulando e toda esa paixón que el sente pola música. O último obradoiro no que estivo é este, na Escola Municipal de Artes e Oficios de Vigo. Agora está retirado, pero nós pedimosles que volvese hoxe que nos acompañase nesta alalá. El aceptou.